Permitídeme que comece hoxe esta roda de prensa pois falando de algo gravísimo que coñecemos onte mesmo. A condena dun suceso estremecedor dos que non deberían de suceder xamais, e menos a mans de antigos representantes públicos. A condena a 9 anos de cárcere a Xavier Ron por agresión sexual a unha menor e a 15 anos de inhabilitación para exercer no ámbito educativo. Se me permiten, dende aquí creemos que debería de ser unha inhabilitación perpetua a poder traballar con menores. E foi a señora Yolanda Díaz quen trouxo a política galega a este pederasta, quen chegou a ser deputado unha legislatura no Parlamento de Galicia e 2 veces candidato á alcaldía de Santiago. Pero non foi o único. Tamén Ramiro Santalices, outro pederasta, que foi detido pola policía dentro do Parlamento de Galicia. Foi a primeira vez que a policía entrou no Parlamento de Galicia para deter a unha persoa. E Yolanda Díaz é moi dada a facer reproches e dar leccións a todos de todo, e tamén de feminismo. E debería de facer autocrítica, e autocrítica moi intensa, porque o que estamos vendo non é un caso aillado, é un patrón de conducta. Que pasou nese partido ao que pertencían a Alternativa Galega de Esquerda? Que política de recursos humanos permitiu a súa chegada á primeira liña da política a esta xente? A señora Díaz xa non está na fase de dar explicacións. A señora Díaz está absolutamente inhabilitada para a política activa. Con que cara vai mirarlle ás mulleres despois disto? A señora Yolanda Díaz debe presentar a súa dimisión xa. Tras deixar claro o noso rexeitamento a este tipo de persoas e a todos aqueles que permiten que forme parte da vida pública, sigo ca roda de prensa falando de outros temas de actualidade. Hoxe, 2 de xullo, o Goberno galego xa anunciou que vai iniciar de inmediato os traballos para a elaboración dos orzamentos do ano 2027, co obxectivo de aprobalos en tempo e forma e, por tanto, que estén en vigor o 1 de xaneiro do 2027. Comeza así a elaboración dos terceiros orzamentos da legislatura, mentres o Goberno central acumula retrasos e 3 prórrogas dos orzamentos do ano 2023. Por tanto, fronte á inestabilidade do Goberno de España, que segue funcionando, insisto, coas contas do ano 2023, Galicia traballa para aprobar ano a ano todos os seus orzamentos, porque esta é unha ferramenta básica para que calquera goberno poida gobernar. E iso faino o goberno do presidente Alfonso Rueda, gobernar para todos os galegos e galegas, e así o demostra ano tras ano, cada ano dende que está gobernando. O Partido Popular de Galicia leva xa 17 orzamentos aprobados en tempo e forma, de xeito consecutivo, dende que está á fronte do Executivo galego. Estes, do 2027, serán os 18º orzamentos consecutivos do Goberno do Partido Popular de Galicia. Por tanto, ante a presenza de incertezas tanto a nivel internacional polo conflicto do Oriente Medio como a nivel nacional, marcadas, como dicía, pola ausencia de orzamentos do goberno de Pedro Sánchez, Galicia afronta este complicado escenario seguindo as súas liñas de traballo, ofrecendo estabilidade, achegando certezas e con un estilo propio. Un estilo propio que converte Galicia nun faro de estabilidade. As contas do ano 2027 terán como prioridade o reforzo continuado dos servizos públicos asistenciais en sanidade, educación e nos recursos dedicados á dependencia. Tamén serán outros obxectivos destes orzamentos o desenvolvemento do Plan de Vivenda de Galicia e aproveitando o pulo do ano santo xacobeo do 2027. Agora, a finales deste mes, levarase ao Parlamento de Galicia o teito de gasto financiero e antes do 20 de outubro entrarán na Cámara Galega os orzamentos para o ano 27. Como ven, Galicia cumpre, Galicia goberna e Galicia é ese faro de estabilidade
para outros gobernos. De feito, ao presidente Sánchez mellor lle iría se copiara algo de Galicia e tivera en conta o noso modelo. Mentres nós facemos realidade o que comprometemos, pois Pedro Sánchez vende fume. En medio de todos os casos de corrupción que están asolando ao goberno e ao seu entorno político e persoal, o presidente Sánchez anuncia que o goberno presentará as contas e o proxecto de orzamentos para 2027. Insisto, anuncia. Un anuncio máis da factoría Moncloa. E nós preguntámonos por que este ano sí e os 3 anteriores non. Que credibilidade ten o señor Sánchez? Pois isto non é máis que un intento de tapar a actualidade mediática sobre a imputación do expresidente Zapatero, a condena do seu ex número 2 e ministro, o señor Ábalos, Koldo, o proceso xudicial ao que se enfrenta Begoña Gómez, as cloacas do PSOE da señora Leide Díaz, do señor Cerdán, esa escalada de imputacións que vimos como o último foi, pois xa, nun mesmo día, 25 imputados e parece que aquí non pasa nada. Estamos ante un goberno que xa ten máis imputados que diputados. E no momento máis crítico da súa legislatura, pois Sánchez anuncia que traballará nos orzamentos do próximo ano, cos apoios dos seus socios que cada vez están máis diluídos. A quen pretende enganar se non ten apoio no Congreso dos Deputados? Iso sí, dixo que se non conseguía sacalos, convocaría eleccións. Bueno, pois cando non logre aprobalos, lembraremos esas palabras e veremos se é verdade ou se unha vez máis estamos ante un cambio de opinión tan habitual do señor Pedro Sánchez. Por tanto, así temos un goberno que leva prorrogando a ferramenta máis importante que temos para poder gobernar con rigor dende o ano 2023 e rematará a legislatura sen un só orzamento aprobado. É o resumo máis claro de quen está representando a todos os españois. Un home que traballa única e exclusivamente polo seu propio beneficio e quen non cumple nin co prometido nin co comprometido. Iso sí, nos vindeiros meses ten un cometido moi importante e tamén complicado polo clima político actual, que é enganar aos seus socios para aprobar os orzamentos. Con algúns, que algunhas das súas exigencias son reais, teno máis difícil, pero con outros seguro que o consigue facilmente. Neste último grupo, pois están os nacionalistas e independentistas galegos do Bloque Nacionalista Galego que din que sí a todo en Madrid e din que non a todo en Galicia por sistema. Parece mentira que os da señora Pontón sexan os nacionalistas que levan por bandeira Galicia, pero esta se lles caendo a máscara os do BNG, porque son os que venden a súa terra por aplaudir a Sánchez e as súas políticas de recorte na nosa comunidade. Falo de recortes, sí, recortes nas escolas infantís, na AP9, no financiamento autonómico, nos auxiliares de conversa, na exención das mariscadoras, nas vacinas. Sí, recortes e limitacións que o Bloque Nacionalista Galego consente, aínda sabendo que supón máis cartos dos petos dos galegos e das galegas. O Bloque Nacionalista Galego é o partido da hipocresía. Podo chegar a entender que estean perdidos, pois ao levar tantos anos na oposición, pois as estrategias deben diluirse cada vez máis, pero iso sí, hai unha liña estratégica que teñen clara. Por sistema, criticar todo o que fai o goberno galego e dicir non a todas as políticas públicas que saca adiante o goberno do presidente Rueda. E resulta curioso, non? Porque os seus argumentos desmóntanos eles mesmos. Esta mesma semana veíamos como a eurodiputada a señora Ana Miranda do Bloque Nacionalista Galego e unha delegación galega pagada polo Grupo Parlamentario do Bloque en Europa, pois saudaban ao presidente do Consello Europeo, o ex primeiro ministro de Portugal, Antonio Costa, para entregarlle unha fotografía dos incendios forestais. Pois ben, a Portugal os nacionalistas sorríenlle, agasallan e danlle ánimo polos incendios que asolan o seu país. En cambio, en Galicia, que fan? Pois aquí, por certo, unha comunidade autónoma, non un país, unha comunidade autónoma, pois as palabras dos nacionalistas
son sempre desoladoras. Nin unha boa palabra, nin empatía, bueno, e moito menos admitir que Galicia ten un dispositivo de prevención e extinción de incendios, ao mellor, xa non digo de España, sino que poderíamos decir que incluso de Europa. Pois ben, mentres Galicia traballa na lacra dos incendios forestais, en que os nacionalistas o admitan, pois o Goberno central non aporta absolutamente nada para esta tempada de risco de incendios e ningunha novidade respecto do 2025. E o Bloque Nacionalista Galego, pois como sempre, caladiños. Non din nada. Miren, lembramos como en agosto do 2025 o presidente Sánchez presentábase en Ourense ante a vaga de lumes desoladora que tivemos ese verano e prometía un pacto de Estado frente á emerxencia climática. Que foi daquelo? Pois ese pacto de Estado nin está, nin se lle espera, nin empezou a traballar nel, nin dixo absolutamente nada, nin no Congreso, nin no Senado, nin no Consello de Ministros, e moito menos trasladar ás comunidades autónomas un mero borrador. Por tanto, nada novo. E vímolo tamén estas semanas coa transferencia da AP9 a Galicia. Ata fai unhas semanas apoiaban o acordo unánime do Parlamento de Galicia e agora cambiaron a súa maneira de actuar sin dar ningunha soa explicación. Pois, xa ven, ao presidente Rueda e ao Partido Popular de Galicia sempre co non por bandeira e o non a de Galicia. E a outros da súa corda, co rostro máis amable, pois, insisto, os seus argumentos desmóntanse por sí solos. Eu, hoxe, dende aquí, quero animar a señora Pontón a que siga traballando así, pois dende o seu sillón do Parlamento, apoiando a Sánchez por encima de todo, despreciando a Galicia, dicindo non a Galicia e as políticas públicas que pon en marcha o Goberno galego para resolver os problemas dos galegos e galegas, criticando absolutamente todo. E, por tanto, estou segura de que votará outros 4 anos máis na oposición e menuda oposición. Por sorte, Galicia está en boas mans. Cun goberno que traballa polos intereses de todos os galegos e galegas, os da urbe, os do rural, os mozos, as mozas, as persoas maiores, os que residen na comunidade e tamén os que están fora. E permitideme neste punto que me pare para mandar un agarimoso saúdo a toda a colectividade galega que vive en Venezuela, toda a nosa forza e toda a solidaridade que están nun momento onde están afrontando pois unha situación absolutamente devastadora por mor dos terremotos da semana pasada. E tanto o Goberno galego como o Partido Popular de Galicia xa lle transmitimos en diferentes ocasións pois esa solidaridade e agarimo e tamén poñéndonos á súa disposición pois para todo o que precise. E remato xa poñendo valor o gran esforzo que fai o Goberno galego do presidente Rueda, que, como no Partido Popular de Galicia, ten engrasada a maquinaria de gañar eleccións e na Xunta de Galicia teñen engrasada a maquinaria de impulsar políticas públicas que melloran a calidade de vida de todos os galegos e galegas. Ben, pola miña parte máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición.